supuesta diva por el eco de una vida que no le pertenecía, se embrujó. Una diva sencilla como un simple mortal. Una diva no pisa a nadie para brillar. Su voz le hace grande. ¿Qué más da si ella es libre cantando como un pez en el mar? Una diva es valiente, poderosa. Su vida es un jardín lleno de espinas y rosas. Resurge bailando, cobra más fuerza que un huracán. Es la madre que madruga, es la artista sin cartel, con dinero sin fortuna. Ellas son divas también. No es la fama tu grandeza, la igualdad es mi bandera y la música es mi única ilusión. Una diva sencilla como un simple mortal. Una diva no pisa a nadie para brillar. Su voz le hace grande. ¿Qué más da si ella es libre cantando como un pez en el mar? Una diva es valiente, poderosa. Su vida es un jardín lleno de espinas y rosas. Resurge bailando, cobra más fuerza que un huracán. Ya verán. Somos divas tú y yo. Si ella es libre cantando como un pez en el mar. Una diva es valiente, poderosa. Su vida es un jardín lleno de espinas y rosas. Resurge bailando, cobra más fuerza que un huracán. Ya verán, esa diva soy yo. Feel the magic in the air. Aïe, levez les mains en l'air. Allez, allez, allez. Feel the magic in the air. Aïe, levez les mains en l'air. Allez, allez, allez. Feel the magic in the Magic System, Red One, Shaoki. Yes, I love that. Feel the magic in the Comme d'habitude, on est calé. Le show, on t'invite à la marche. C'est pas seulement pour les bobos. Nous on vient dans nos mambo. Mon ami, si tu as le niveau, rejoins-nous pour t'enjailler. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis et viens faire la folie. On t'invite à la magie, y a pas de raccourci. Oublie tes soucis. Oh, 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 oh.
Magic System. Toujours nous. Ah, ça change pas. Ah ouais. Ah, Shawky avec Red One. Est-ce que ça marche? Ça va pas. On vient du ghetto pour aller plus haut. Avec les magiciens, c'est le Pédigo. On vient du ghetto pour aller plus haut. Avec les magiciens. Oh, oh, oh.
Moi boas tardes, benvidos á 19ª xornada da Hockey Liga Plata. Procederemos á presentación dos equipos por parte do Marineda Hockey co número 3, Mar Franci. Co número 4, Alejandra Martín. Co número 5, Celia Pinacho. Co número 7, Alba Garrote. Co número 8, Fátima Pino. Co 14, Mencía Mosquera. Co 23, Fer Muñoz. Co 76, Lisette Hernández. E co 78, Coni Urbina. E por parte do Raxoi, co número 5, Nayara Bamonde. Co número 7, Cami Venegas. Co número 11, Lucía Velo. Co número 12, Lara Yáñez. Co número 10, Sara Canaval. Co 18, Mili Carrera. Co 27, Inés Temprano. Co 77, Morena Méndez. Co 78, Noa Cotelo. E co 21, a nosa capitana Lucía Yáñez. O colexiado será Diego Garrido. Moi boas tardes, Nacho. Estamos nesta 19ª xornada da Hockey Liga Prata, que se enfrontan o primeiro e o segundo clasificado, o Hockey Club Raxoi contra o Marineda. Partidazo, vai ser partidazo seguro. Pois a grada de Vite está casi 3/4 de entrada. Fai unha noite espectacular para disfrutar deste maravilloso deporte e a ver que nos depara emoción e goles seguro. Esperemos que sí. Bueno, moitas caras coñecidas, dos equipos galegos, as dúas primeiras clasificadas. Bueno, temos 4 equipos galegos este ano en prata, pero se dá o caso de que está o primeiro e segundo de aquí ao lado. Son aquí, son da provincia. Son da terra, da provincia da Coruña. derbi na cumbre. Moitas compañeiras e compañeiras que se enfrontan unhas con outras. Sí. Son dous equipos que xa se enfrontaron na pretemporada, xa se conocen, ganou o Marineira no partido de ida en Coruña por un resultado moi axustado e vamos a ver como se desenrola o seu partido. Fai o seu grito de guerra o Marineda, salúdense as compañeiras entre elas con forza e con moito ánimo. Está dando Luís Aceituno as últimas indicacións. E agora procederemos ao grito de guerra do Raxoi. A ver, en canto queden aos quintentos iniciais no campo, procederemos a diciros. A ver que teñen preparado os técnicos. O Marineda venen con 9 xogadoras, non completou a convocatoria. E pois o quinteto inicial será Mar Franci, Alba Garrote, penso que Ale Martín. No, F Muñoz, creo. Muñoz, sí. E a cuarta que nos cae pode ser Coni Urbina. Eu non coñezo. Dende aquí penso que sí. Non se nos pon de cara para penso mirar sí, o número. Bueno, de porteira vai a ser Moncía Mosquera, seguro. E por parte do Raxoi, Lucía Yáñez, Morena Méndez, Mili Carrera, Lara Yáñez e na portería Noa Cotelo. Está esperando Diego Arguedo que Mencía se acabe de preparar. Hai que axustar ben porque non se pode levar bolazos aquí, Moi bo ambiente en Vite. A cuarta xogadora que non sei era Coni Urbina, a cuarta xogadora do Marineda que nos faltaba por citar, e podrá sacará de medio campo o Marineda.
Coni para F. Alba Garrote, pues intenta filtrar ese pase a área e tiro de Mamma mía, xa empezou a facer malabares. Alba Garrote, ¿no? Sí. É unha maravilla, é a máxima goleira destacada nesta competición. 38 dianas. Sí, Alba vai moi sobrada nesta competición. 17 máis que a segunda. Sí, quédaselle moi pequena a plata a Alba Garrote. Mili Carrera vaise pola banda do ataque dereito do Raxoi, está coa presión aí das xogadoras do Marineda, saca de encima a bola. E recupera o Marineda. Mediante Fernanda. Recupera outra vez F. Muñoz, pero con falta o Raxoi de Morena. Penso que xa non facía falta, xa estaba a bola recuperada, pero... Hai que ir con ganas, o Marineda parece que está presionando alto. F coa bola. Para Alba. Coni. Tenta xogada, fondo de pista. Con Ale. Perdón, con Mar Francí e roubou para Lucía. Bola fondo de pista para Morena. Contemporiza, bloqueo aí de Lara. Lucía. Ahora está presionando, non deixa pasar o Marineda de medio campo, fai unha presión moi alta. E Mili para Lucía. Buscará intentaba buscar un arrastre, pero non o veu con claridade. Morena, Mili. Lucía Yáñez. Oh, que boa. Boa bola. E bo reverso aí de Morena, pero non pudo completar ese control. Mili Carrera para la Lucía. Se acaba. Posesión completada polo Raxoi. Boa defensa do Marineda. Pon en xogo a bola mediante Coni Urbina. Tras a bola para Alba. Agora F. Muñoz con presión de Mili Carrera, que perde a bola. Mili para Lara. Lara busca a Morena en fondo de pista. Fai un quiebro. De novo retrasa a bola Lara para Mili. Tiro desde Argentina. Tiro desde Argentina de Mili Carrera e dá no pau. Boa con un desvío de Mencía. E primeira aproximación clara do Raxoi neste partido. Alba buscaba aí irse en velocidade, non tuvo que retrasar a bola para Mar Franci por detrás de portería, intenta colar esa bola na área, non foi con claridade. De novo posesión para o Marineda. Vamos a ver, Alba por este lado intenta por velocidad, se va a meter por detrás de la portería, vuelve a hacer picarla y se queda, se la lleva Mili. Sí, pero está facendo Alba Garrote diabluras, Sí, ven con ganas de seguir sumando no seu casilleiro. De novo Mili busca a Lara para Lucía. Lucía retrasa para Lara. Lara ahora ten un pasillo, tiña un pasillo polo ataque esquerdo, pero non pudo progresar. Sí, escallopoulle a bola. Lucía para Mili. Para Mili intentaba unha xogada en velocidade por detrás de portería. Ostras, Bueno, parece que pode ser que sea trancar o patín xusto na valla, pero sí, vamos, a ver se non se fixo dano aí Mili, porque esa caída foi bastante aparatosa. De novo está unha posesión de novo, nova posesión, boa defensa do Marineda outra vez. Mili parece que non se fixo moito dano nesa caída, pode continuar. Cuidadiño. Marcha. Ahora Mili en velocidade ante a defensa de Mar. Pues rouba a bola, ahora a bola para Alba Garrote, tira moi forte, a bola vaise por riba. Contra o casco.
para non acotelo co casco e vaise por riba da rede que debe medir como uns 6 metros, polo menos de alto, Sí. Sí. Bueno, que te parece este inicio, Nacho? Ostras, van moi competitivo, non? Parece que as dúas tiveron as súas ocasións. Presionando arriba as dúas, parece, os dos equipos. Si, fan unha presión moi intensa. De feito, bueno, o Raxoix agotou 2 posesións por esa defensa moi boa que está facendo Marineda. Ora, outra vez, Alba, que sempre, ora, tiña 2 en riba, Alba Garrote, para non deixar a progresar. Coni, para Alba. Para F. Muñoz. E ora, recupera Lara. Ese ataque, está facendo uns ataques máis curtos o Marineda, pero tamén con moito peligro, e o Raxoix está intentando manter máis a bola. Ahora vaise a xogadora Marineda, intenta ese reverso, non consigue con claridade. Está empuxando aí Mar Franci, o árbitro Garrigo, que deixa xogar, pero aí tuveron máis que palabras. Sí, está moi físico realmente. ¡Opa! Que boa xogada de Lara e boa parada de Mencía co casco, Sí, é un partido de cascos hoxe. Meteu aí moi ben Alba Garrote o corpo para facerse coa posesión da bola e retrasan. Ora, Coni Urbina. Alba. F para Coni. Están loitando aí na área Mar Franci e Lucía Yáñez. Coni pasa por detrás da portería, retrasa para Mar Franci para F para Alba Garrote. Va esa bola por debaixo das pernas de novo para F. Mar tira desde medio campo. Se cola para dentro. Gol do Marineda nunha xogada bastante. Lara está de feito, está reclamando unha xogada bastante rara dun rechace. A ver a repetición. Foi un pouco raro porque sí que hubo como uns choques, non? Sí, foi unha xogada bastante rara, un mal rechace que podeu coller Mar Franci, pero vamos a ver, xusto xa estaba o gol aí metido na repetición, non podemos ver. Espera, vou a intentarlo aquí pero sí que pide tempo morto Nelson Ovelleiro. Empeza a Raxoix por debaixo do marcador. Vamos a ver se vemos aquí un pouco a xogada repetida no teléfono móvil para entender que pasou. Pasou por detrás da portería. Non foi ese un tiro de... Sí, tiro dende lonxe, pegou na valla. E aquí vale. Pero sí que está reclamando as xogadoras do Raxoix. Parece que primeiro pasou por diante Mili, da xogadora. Como que aparou coa man, non? Parece, ou para unha co corpo por encima da cintura, parece a xogadora que mete o gol. Bueno, hai que repoñerse deste revés. Podía ter entrado a verdade que entrou moi fácil a bola. Penso que non tiña a porteira non pensaba ese disparo despistou a Noa e bueno, pois colleu un bo rechace aí a xogadora a xogadora do Marineda. Pora en xogo a bola o Raxoix por medio de Lucía para Lara. Lara para Mili, busca a Morena para Lara para Mili Carrera, Mili para Lara en media pista, intenta progresar, bola para Morena que ten hueco polo medio, non pudo garmar ese stick. Agora Lucía busca a Lara. Boa intervención de Lara e boa parada de Mencía. Bola atrás, vai ser posesión, vai ser bola atrasada a favorable Marineda.
Xa temos mensaxes da afición de outro lado do charco, animando a Raxoi, a Mili, a More. Agora Morena progresa desde que frenar ante a presión de Coni. Recupera F para Alba Garrote. Cuidado que ten moito peligro a xogadora asturiana. Bola para F Muñoz. Ahora entrou no campo a xogadora Ale Martín, que retrasa a bola para F. Deixa a bola a fondo de pista para Alba Garrote, que como arma, qué peligro. Qué boa intervención ahora de Alba Garrote, parada de Noa Cotelo. Recupera a bola o Raxoi. Pasa por detrás Lucía Yáñez, retrasa a bola. Mili Carrera ahora intenta progresar por la banda dereita. Aí hai un... Aí hubo máis que palabras outra vez. Tiro, intenta cargar o tiro Lucía, pero perde a bola. Aí un xogo un poquinho embarullado. Lara ahora en ataque con Morena Méndez. Retrasa a bola para Mili Carrera. Mili colga esa bola non pola área e non rematou aí Morena por moi pouquiño. F progresa polo ataque do Marineda. Retrasa para Alba Garrote. Alba para Ale Martín. Ale Martín busca a F. Estánse vigilando na portería Lara Yáñez e Coni Urbina. Ahora chega a bola para Coni. Outra presión de Lara. Tira Coni e para moi ben Mencía co corpo e co casco outra vez. Sí. Lara Yáñez sube a bola. Fondo de pista para Morena. Morena perde a bola aí en diante de Coni. Ahora bola para Alba. Alba para Ale Martín. Ala busca xogada individual. Boa parada ahora de Noa. E ahora sí que está xogando, está atacando con moita máis intensidade o Marineda, Nacho. Sí. Están indo moi verticais. Está costando defendelas. Esta última defensa tivo que ir moito co corpo. Está tamén xogando moi agresivo tanto os dous equipos. Vaya trallazo de Alba Garrote que vai desviado. Recupera Raxoi. Mili para Lucía. Para o xogo Lucía, busca a compañeira. Ahora Mili intentaba penetrar pero non consigue. Bola para Lucía, Lucía para Lara. Lara, Lucía. Están xogando aí moitos bloqueos aí en 3/4 de pista para intentar chegar con superioridade. Ahora Lara diante de F, que perde a bola. Entrou no terreo Cami por Morena. Cami unha xogadora moito máis física. E a ver, porque... Va a ser bullying, pero vamos. No, pero hai moitísimo contacto físico neste partido. O árbitro sí. Diego Garrido está deixando xogar, pero sí que está vendo moito contacto, moitos bloqueos, moitos agarróns ao límite da... Sí. Pide tempo morto Luis Aceituno para dar indicacións. Ahora contrada de Cami Venegas. Penso que o Rossi va a ganar en físico tamén para gañar esos duelos individuais que están aí, que están sendo moi fortes durante todo o partido. E a ver ahora. A ver, penso que estaban correndo moito, o sea, Morena estaba facendo desmarques todo o rato, estaba buscando moitísimo, lle chegaron algúns, penso que tamén necesitaba tamén o descanso, penso, para unha rotación aí non está mal. Ahora estaban chegando moi verticais, sí, parece que ahora mesmo sangre fresca, ahora mesmo facía falta, sí. Será bullying.
Reiniciarás o partido entre Lara Ale Martín, pasa agora por debaixo das pernas Ale para Alba busca a Celia Penacho que entrou no partido tamén. Ale tira de cuchara, boísima parada de Noa Cotelo. Lucía para Cami que está aí sola, pero buscará salir de detrás de pista para Mili que intenta colgar esa bola na área, non consigue. Parou Celia co corpo, ahora Cami Venegas, Cami para Mili. Ahora, como disparo ahora de Mili Carrera, que non colleu altura. Sí, tuvo aí un Sonou a stick, pero chut foi como unha bala igual. Non colleu altura, non colleu moita forza ese disparo, pero bueno, é unha aproximación máis por parte do Raxoi que non renuncia a atacar e non renuncia a nada. Lucía. Está tamén agora Nayara. Nayara. Tamén outra xogadora moi física para loitar aí na área, é un especialista en tocar esas bolas aí, desviar para encamiñar a portería. A bombo do Raxoi que bota lume. Falta xa, que xa son moitas, Claro. Sí, ten que empezar a subir un poquinho as listón, faltas, porque senón vaise quentar demasiado o partido, xa está moi físico. Sacar a Lucía Yáñez para Cami de cuchara, non, pois despois ya se a bola en Celia. Lucía ahora busca tiro de cuchara, duro, desviado. Recupera a bola Nayara Bamonde para Mili ahora buscará irse por la banda de novo, outra cuchara que se vai de novo desviada e recupera a Marineda, perde rápido a bola a Marineda ahora. Parece que ese tempo morto de Luis Aceituno reactivou as xogadoras. Nayara para Mili. Busca unha alternativa aí con Cami para Lucía Yáñez. Está pensando ese bloqueo de Mili. Está ahora con unha posición longa o Raxoi. Pode seguir ahora en velocidade Mili, que cargaba de novo ese trallazo, que se estrella de novo na defensa do Marineda. Recupera de novo outra vez Cami magistralmente. Sí, como un ciruxán aí co bisturí. Nayara, Cami. Ahora está facendo unha defensa. Cami que colga outra vez esa bola no medio para Nayara, que non pudo conectar. Con Urbina ahora para Alba. Alba pasa por detrás da portería. Intenta colgar esa bola. O público protesta falta. Sí, o bloqueo, empurrón aí que está puse contra os ferros. Ahora Mili intenta ese arrastre de cuchara que non outra vez se está estampando contra a defensa do Marineda, que está defendendo abaixo, defendendo ese marcador, non intenta salir a contra, está intentando recuperar e salir a compra. Sí. Cambiou. No, pero que diste este tempo morto de Luis, pues tiraron como 4 veces nos minutos seguintes, ¿no? O sea, sí que algo cambiou aí. Ahora Nayara vai un 2 contra 2 con Cami, perdón. Nayara pasa por detrás de portería, intentará colgar esa bola, retrasa para Mili, pero sí que ahora as de Aceituno están cargando a área de tiros, Está buscando máis rápidamente encarar, sabes? Sí. Eu penso que sí que eso se nota. Antes era como todavía enseguida están buscando a portería, e incluso con disparos lonxanos. Penso que está ben, ten que intentar facer dano, porque un 0 non vale ahora mesmo. No. Ahora recupera Mili Carrera con 1 para 2, intenta xogar individuales, unha tarxeta azul que vai a ver a xogadora Mar Franci. É unha azul moi clara, Sí. vai a ter unha oportunidade ahora Raxoi para empatar o partido. Sí.
A ver, foi moi clara realmente, creo que non foi intencionada, penso que chocaron cos patíns xusto no recorte ese, pero vamos, claro, a derribou. Ben sacada A verdad que non sei que protestan as xogadoras do Marineda porque non foi directa, non vai ser directa. Non foi directa case porque todo. estaba xusto outra xogadora Sí, había chegando dúas. tamén. Pero bueno, foi un azul moi clara, ¿eh? Sí, azul foi. Cami para Mili, ahora intentará Lucía Velo. Uf, vaya, qué boa oportunidade ahora de Lucía Velo. Penso que Intentará aproveitar o power play. O Raxoi neste 4 para 3, 10 minutos da primeira parte. Bola o traveseiro nunha xogada fantástica, unha xogada de dibuxos animados, Levan tres ferros. Sí, ahora levantou a Raxoi. bola Lucía e intentou rematar aí Nayara. Non entrou por moi pouquiño esa bola. Está se salvando Marineda deste power play do Raxoi xa con dúas ocasións moi claras. Barre aí F. Muñoz a bola, pero sigue sendo posición para o Raxoi. Ahora intentará aproveitar esa superioridade o Raxoi xogando, pasando a bola por diante do stick. Carga moi duro ese disparo, moi desviado Mili Carrera. Bola fora da pista. Penso que pide un tempo morto, supoño que serán os de Nelson, ¿no? Marineda, porque sí que é verdade que estiveron aquí salvando os mobles, pero con moita dificultade. Sí. A verdade é que por ocasións ahora mismo o orde do resultado merecía ser outro. Sí. Penso que Foi unha xogada do gol moi desafortunada, sí, porque estaba moi igualado o partido, bueno. Ora vese, non, que cando empezou tamén o Raxoi a ser un poquinho máis Incisivo. pois saltou esta xogada da tarxeta azul e agora esta defensa non estaba funcionando, o sea, estaban aí facendo o rombo moi ben, pero é verdad que chegaron dos tiros ao pau e a sensación é que iba a chegar o gol. Entón, supoño, non sei que vai a pensar, supoño que están preparando o que está vendo Nelson, que estaba facendo Raxoi para penetrar con tanta facilidade. Non sei canto queda de... Debe quedar como un minuto, penso, sí. O sea, este minuto se fixo eterno e penso que o seguinte pode que tamén. O que tentará Luís é que sexa un infierno este minuto que falta en inferioridade numérica do Marineda. A ver como se desenrola este final desta primeira parte, que este partido, a verdad, que está sendo moi emocionante. O sea, está cumplindo a promesa, Este de ouro, digo. Este partido é un partido de Liga Ouro. Pois sí, son para o meu punto de vista son as dúas máximas candidatas para o ascenso. Lucía para Mili, carga de disparo, ¡golazo! ¡Gol de Mili Carrera! Aerolíneas Argentinas. O disparo desde outro lado do Atlántico, colouse no fondo das redes do Marineda. Cuidado, que aínda lle queda que para aproveitar, porque non entra xogador. E vemos a repetición dese trallazo de Mili Carrera. Pola escuadra. Se colou por todo o de esquerdo da portería de Mencía e sigue a superioridade numérica que intentará aproveitar o Raxoi. Outro disparo de Mili Carrera que para Cumbreiro Mencía. A ver que pode seguir a presión. Ainda queda un pouquiño desa superioridade. Lucía para Lara para Lucía de novo. Lara a fondo de pista. ¡Uy! ¡Qué boca pase de Nayara! Non pudo conectar aí Mili Carrera de novo. Lara. Mitad de pista. Mili de novo. Carga outra vez o tiro desviado. Que intentaba repetir ese gol Mili Carrera. Fondo de pista para Lucía Velo. Lucía para Lara. No, perdón. Sí, Mili, Lucía, Lara. Xa recuperou a inferioridade. Sí. Ora, espérate, que pasou aí? outra vez. Están moi agresivas
desa defensa as xogadoras do Marineda. Esta penso que foi que se enroscaron de un xeito, estaba ríndose, me parecía. De novo a bola en xogo Fernanda Muñoz para Alba. Alba marca xogada con Connie para F. Connie, ante o bloqueo de Mar. Alba de fondo de pista que vai leva esa bola con dificultade de novo Marineda. Ora Mar France intenta progresar por la banda, carga disparo e para dar a bola nos patins de Lara, ora Nayara e Lara están aí loitando esa bola. Recupera Lucía Velo, Lucía para Lara, Lara busca que se lleva en velocidad de Nayara, pero non moi tarde, foi ese pase, a intención era moi boa, pero chegou tarde, e ora F. Muñoz aí loitando esa bola no ataque do Marineda. Connie, F. Alba Garrote para Connie. Mar. Fondo de pista para Connie. E intercepta ese pase Lucía Velo, pero refaise o Marineda. Ora Mar Franci na esquina retrasa para Alba. Alba ahora colle velocidade, intentar xogada individual, por detrás da portería, peta a posesión o árbitro. Madre mía. Como loita, Alba Garrote, madre mía. Uy, qué boa ocasión ahora do Marineda por medio de Mar Franci. A pelota toca na escuadra xusto do portería do Raxoi, perde outra vez. Ora recupera Connie Urbina, Connie para F, desviado. La bola por detrás, pode parar, que está aí embasullado. O árbitro vai pitar bullying. Tempo morto, supoño que ahora é o que lle quedaba as xogadoras locais. Solicitado por Aceituno. Ben pitado porque estaban ahora mismo. Estaba apretando moito Marineda. Sí, nos costou moitísimo sacar, se embarullou aí detrás da portería varias veces, con moito perigo. Sí, ahora tuvo uns bons minutos que recuperar o power play, o recuperar a igualdade de xogadoras o Marineda, apretou moi duro. Quiteto titular outra vez en pista. E estaba poñendo moito peligro. De feito que poderon marcar, o sea, dende aquí víase un oco tremendo. Follarían a escuadra criminal, Sí. Moi boa. E despois tamén agora esta que estaba intentando apañar o rexeite, estaba a porteira solamente ca perna abaixo. Sí. Costou un pouquiño refacerse aí a Noa para volver a recuperar a posición. E sí que estuvo a puntiño, se chega a elevar un pouquiño a bola, era moi probable o sea que entrara. Estou mirando a grada e o pabellón de Vite. Encheu o final, Sí, está casi, bueno, é que hai tamén viñeron as xogadoras do Berenguera a facer scouting. Claro, efectivamente, no, e aparte, bueno, a xente de Coruña supoño que moita afición veo, porque un viaxeciño de 40 minutos. Sí, faise rápido, e bueno, ainda que o partido un poquinho tarde, mañán e domingo, e bueno, é moi agradable vir a pasar a ver este partido aquí en directo a Santiago. Saca o bullying Lara e Mar, esa bola que se colou polo medio por diante dos morros de Noa Cotelo, e por pouquiño non conectou aí o Marineda. Ora Mar Franci, que parece que o Marineda meteu unha madre parada de Noa Cotelo, ese tiro de F, e parece que o Marineda meteu unha marcha máis, Sí. Lucía para Mili. Pide ahora, seguramente pediu ahora a Luis que manteña un poquinho a posesión, intenta outra vez esa bola. E esa falta está ao límite. Está aproveitando moito Lucía porque foi outra xogada. O recorte foi. Que deixou aí os patís de moi mala maneira. Que quedaba outra vez encarada para o disparo, entón, claro, estaba moi pretiño. O recorte, a verdad, que a sacou, non nos esperaba para nada, eu penso que pasou de longo totalmente. E que levamos, es que está partido a unha falta cada equipo. Penso, bueno, estas segundas.
Sí, pero penso- pudo haber pitado moitas máis, eh? Sí, penso que sí. E penso o público que sí. está facendo o seu papel, está metendo presión a Diego Garrido porque o Raxoi está xogando en casa e tense que notar. Está protestando Luis. Que hace, non sei, Está non sei protestando o si é número de faltas, porque non sube a falta. Claro, non se entende que está pasando. No, penso que Luis está Están protestando falando, o número de faltas. está falando o árbitro con Luis Aceituno. Pide calma ao árbitro. Luis Aceituno parece que non está conforme tampouco. Non sei se o problema é que non subiron as faltas. Eu penso que estaba 1-1 ata esta que acaba de subir o marcador. Lucía para su tocayo. Lucía recupera o Marineda ahora mediante Alba. Alba que intenta coller velocidad de crucero, pero retrasa bola ahora o Marineda con Coni. Coni diante de Lara. Ahora Marc Franci para Alba. Pasa do seu campo para que non lle piten esa posesión. Coni Urbina para Mar. Ahora creo que hai indicación de ter máis tempo a bola por parte dos dous equipos, tranquilizar un poquinho o xogo, porque estaba o partido cun ritmo moi alto. Recupera o Raxoi, Mili. Sí. Mili vaise en velocidade. ¡Qué boa! ¡Qué gran velocidade aí de Mili! Recupera aí ahora de novo Lara, xogada individual para Lucía Velo. Lara contemporiza, intenta irse. ¡Oi! Falta outra vez do Marineda. Están sempre no límite Que está parando, do contacto. está parando cada ataque do Raxoi en faltas. Sí, penso que un pouco está pasando. O sea, es que estamos 1-3 e a sensación é que hubo máis faltas, Sí. Tamén pode ser que deixara xogar moito ao principio o Diego Garrido, ahora está vendo que xa está pasando de castaño oscuro, estas esas faltas que están recibindo. A ver, sí que é verdad que Dispara o de Mili desde distancia, Lucía. Dime, Nacho. Sí, que claro, que a tarxeta azul non subiu o marcador, ¿no? Ah, vale. Claro, que tamén foi unha máis. Coni en media pista para Marc Franci. F para buscar velocidade para atacar esa bola. E ahora Lucía corta moi ben esa bola a F. Non sei, a ver que fai. Contemporiza, retrasa a bola para Lucía. Ahora Mili, que é o seguro de vida do Raxoi, sempre aí atrás, moi segura. Pita a posesión Diego Garrido. Mili non sale de diante da bola, está moi centrada, moi intensa, Sí, como ela. O sea, sempre perfecta. Posesión para Marineda. Ahora Alba Garrote. Alba intenta beneficiarse dese bloqueo que quería facer Ale Martín. Bola al fondo de pista para Ale. Perdón, para Marc Franci. Marc Franci ahora F retrasa bola para Coni. Coni tira un bo trallazo que sale desviado por moi pouquiño. Recupera a bola de novo Marineda. Outra vez un ataque estático. Coni intenta xogada individual, levanta a bola, pero pita altura Diego Garrido. Moi boa, moi boa a escapada que fixo. Sí. Teñe moita calidade a xogadores do Marineda. A verdad que a maioría estuveron o ano pasado en Liga Iberdrola no Coruña. Sí. E son xogadoras con moita calidade individual, por suposto. Lucía para Lara. Busca unha alternativa de pase ahora. Que boa xogada! Ui, que bo regate aí de Mili, que non se pode ir por moi pouquiño. Pero que rapidez de más e que stick, Esquerda, dereita. Retrasa Lara para Lucía. Pois ahora Lucía intenta colarse por moi pouquiño, non pudo rebanar esa bola diante de Coni. Ahora
rechaza esa bola Noa Cotelo, moi ben, labores defensivas, ahora o Raxoi. Lucía Yáñez intentaba delante esa bola para Mili. Outra vez, outra choque aí no fondo de ballo de Mili, que hoxe vai ir con uns bons moratóns a casa. Falta de Lucía Velo a favor do Marineda, saca rápidamente ahora para Connie Urbina, que progresa para atacar esa bola. Falta en ataque. O bloqueo. Falta en ataque de F. Muñoz a Mili, que é o blanco de todas as faltas do Marineda, Cantas faltas as que lle pitou, mas Pues as igual, que non lle pitaron, Claro, sí, bueno, sí. Hoxe vai ir para casa bastante moída a pobre de Mili. Está Lara aí nese reverso tentando facerse oco para Lucía Yáñez. Lucía contemporizando ese bloqueo de Mili, ahora en velocidad de Lucía, que dá outra volta o no ataque, retrasa para su irmán Lara para Lucía Velo. Lucía busca un ataque longo ahora do Raxoi. Está marcando a posesión Diego Garrido, tuvo que desfacerse rápido a ese ataque do Raxoi de esa bola para non cometer esa falta. E bueno, a ver, falta un minuto para o final do primeira parte. E a verdade que o partido está súper bonito. Está bonito. A ver que pasa este minuto, porque se hai un gol agora é un palazo para calquera dos dous. Sería importante para os dous equipos, creo que, bueno, sería máis importante adiantarse, non? Pero claro, moi importante tamén manter este empate para recibir as indicacións no descanso. E agora, atención, que ten un bo chance Lucía Yáñez, que ante ese desvío de bola da xogadora Connie. A labor defensiva ahora de Connie Urbina. 25 segundos para o final da primeira parte. Alba Garrote, que espera en fondo de pista, non se entende aí con F. Muñoz. Deixou pasar a bola. Ahora Alba Garrote, fondo de pista, busca, retrasa para Connie. Connie intentará ahora con Mar Franci, buscará un disparo para terminar esa ocasión. 5 segundos. Ostras. E aí hai unha falta moi clara. Falta moi clara de F. Bueno. A Lara, F di que estaba agarrando Lara. Bueno, tiña ganada a posición moi clara, penso. Sí, Lara. Entón non sei se era agarre ou non, pero vamos. Final desta primeira parte, super emocionante. Raxoi 1, Marineda 1. Moi bo partido, moi bon as dúas escuadras, a verdade. Seguro que a segunda parte vai estar na liña. Bueno, pois verémolo de aquí a 10 minutiños. Volvemos a conexión. Hasta ahora. No me esperes para comer, si tienes hambre, come. Hola, boa tarde a todos. Imos a proceder a sortear os participantes para ese maravilloso premio.
para ese sorteo que imos realizar do noso patrocinador Pituco, dese patrocinador de Mar de Lorbe. Necesitamos aquí estes 4 que temos aquí para sacar os 4 participantes que van a vir a xogar hoxe. Cada un. Veña. Remesede ben. Remesede ben. Vale, Adrián. 67. Suerte. Pobre. 84. 54. 202. Prégase aos adultos que lles corresponda que baixen, por favor. Vamos a ver, imos repetir. 202. Alba, 54. 84 e 67. Por favor, baixen a pista. Bueno, van baixando pouco a pouco. A ver, primeiro número 67. Moi ben, quen o ten? Detrás de Adrián. A ver. Volvo a repetir. 202. 54 e 84. Precisamos os 4. ...54, moi ben. Quen ten o 54? Detrás de Alba, moi ben. Faltan 84 e 202. Se non aparecen, procederemos a sacar outros 2 números. Ui! Pero 202, pero ten que baixar un adulto. Quen está contigo? Bueno, que tire ella. Vale. Eso non vale. Bueno, e 84. Moi ben, temos os 4 participantes do sorteo de hoxe. Un aplauso para todos eles. Venga, 5 minutos espabilando. Primer participante, por favor, dende o centro. No, a chica, ¿dónde está? ¿Dónde me marchou a rapaza pequena? Alicia, ¿dónde estás? Saínza. Saínza. Desapareceu. Bueno, ide tirando vos. Veña. Veña. Rápido, que quedan 5 minutos. A meter o centro. Veña. Veña, gol. Seguinte participante. Atención. Uy, que profesionais temos hoxe. Veña, seguinte participante. ¡Oh! Veña, Saínza. ¡Ven! Tenemos que desempatar entre 3. Vamos a la otra pelota. Uy, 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 uy.
Pero que profesionais temos hoxe. Vamos ter que regalar 3 lotes de mesillóns. Saínza. Bueno, parabéns, parabéns. Regalaremos 3 lotes de mesillóns aos participantes. Moitísimas gracias a todos. Y salimos al balcón a gritar que la vida es para disfrutar, que nos sobran ganas de amar. La vecina empieza a picar, que quiere subirse a bailar, que quiere subirse a bailar. Noche ochentera, toda la noche entera. Hay una cola que espera, pero ven con quien quieras. Noche ochentera, toda la noche entera. Cógeme la cartera, que bailamos la lenta tú y yo. La noche entera, como una noche ochentera, Ella bálame, yo llego donde bálame. Canción de la para que tú quieres caer. Con nuestro club en Santiago nace hockey sobre patín que nos unió. En Vite jugamos de nos afogar, con que nada más saímos a ganar. Nunca dejes de querer, razón. Nunca dejes de loitar, razón. Nunca dejes de soñar, razón. Nunca dejes de soñar. Con paixón nada de tramo, esforzo non cesa. As familias juntas se atrada non pesa. Por los caminos de Galicia andamos. Se agrada de Vite vibracando jogamos. A bola xa roba, o ritmo non para. Defendendo o escudo, ninguén nos separa. Vos hacemos na pista, loitamos. Dende Galicia con orgullo cantamos. Nunca dejes de creer, razón. Nunca dejes de loitar, razón. Nunca dejes de soñar, razón. Nunca dejes de soñar. Hockey Club Rajoy no corazón. Pois aquí estamos de novo, Nacho. Sí, sí, xa están as guerreiras aí na pista tamén. A ver como se desenrola esta segunda metade deste emocionante Raxoi Marineda da 19ª xornada da Hockey Prata da categoría nacional. Equipo de Santiago, equipo de Coruña, pola esquerda de naranxa o Raxoi, pola dereita de verde escuro Marineda, equipo herculino. Porá bola en xogo Lucía Yáñez. Saca para su irmán Lara. Lara para Mili. Mili de novo desde San Juan. Tirou ese disparo
durísimo, pero interceptou a defensa do Marineda. F. Muñoz recupera a bola para Ale Martín. Ale busca alternativa con Coni, que me despistou porque quitou a cinta do pelo, que era vermella, ahora é de outro color e se me despistou. Ahora que fixarse máis. Claro, hai que fixarse máis. máis. Bueno, se lle nota esta xogadora. Se lle nota a calidade, os patins rosas tamén. E ahora recupera Marineda, Alba Garrote para F. F que xira sobre si misma nun regate maravilloso. Ale Martín ahora pola banda desa arrastre que para moi ben no Acotelo. Recupera a bola Marineda. Coni intentaba dicerlle a F que se metera dentro da área. Ahora intervención de Noa Cotelo, boa a Luba, que saca a Luba esquerda, que pon a man moi dura. F. Muñoz para Coni. Ahora intenso en defensa Raxoi, pero Alba Garrote é moi perigosa, máxima goleira desta liga, con moita diferencia sobre as demais, con moitísima calidade. En calquera momento pode dar un disgusto a defensa do Raxoi. Que boa o disparo de novo. Falta de Alba Garrote e está moi intensa a Coruña. Non sei se fixo dano Luciano. Levántase sin problema, pide distancia Lucía, retrasa para Mili para Lara. Bueno, o Alcalá tamén debe estar moi pendiente deste partido. Supoño que o resultado que máis lle beneficiaría sería unha derrota de Rosillo, un empate. Sí. E saludos para os televidentes que nos vexan desde Madrid. Pois mira, penso que xa rematou o partido, déxame comprobar. Iba gañando na primeira parte, penso que xa acabou o partido 1-2. Carai, pois puso as cousas difíciles o Ponteareas, sí. Moi ben, parece que subiu moito de nivel, que progresou moito Ponteareas. Ahora marca posesión Diego Garrido, quedalle moi poucos segundos, perde a bola por esa posesión o Raxoi. Bola a fondo de pista para Coni, que retrasa para F. F pasa por detrás da portería, metendo corpo aí diante de Morena. Alba está ahora. Vaya trallazo de Alba Garrote, desviado. Está arriscando pouco ahora o Marineda, sempre con dúas atrás, pero ahora pode ser. Ui, que pena, que boa intervención defensiva de Alba Garrote diante de Lara. E recupera de novo Marineda, que nesta segunda parte está se facendo coa posesión das xogadas e do partido. Ale Martín amagaba ese disparo, pero descarga en Alba Garrote. Fondo de pista para F. Tentou colar esa bola para un desvío de Alba que non conectou. Ahora Lucía para Lara contemporiza para Morena para Lara perde a bola aí, intentaba esa xogada individual, intenta irse sola F pasa por detrás da portería e vai perder a bola, non recupera, refaise F, mantén esa posesión para Marineda, retrasa para Ale, que non fai ben ese control, pero o rebote beneficia o Marineda. Alba Garrote intenta unha xogada espectacular entre as pernas, intenta irse de Lara, que está mareando aí un pouquiño nese vértice da área, intenta xogada individual. Que boa xogada de Alba Michael Jordan. Michael Jordan desta liga, e outro disparo desviado de F, recupera de novo outra vez e está machacando a área ahora mismo o Marineda, Sí. A ver si consiguen frenar estos ataques, pero está poñendo a seguinte marcha Marineda. Está poñendo toda a carne asadora aí Alba Garrote, Esa xogada individual foi buenísima no ferro.
Dixen mal, aínda non acabou o partido de Alcalá, pero acaban de sacarlle tarxeta azul a Ponteareas. E ahora Alba que intenta esa xogada individual de novo. E ahora Morena intentará un para dous. Retrasa a bola para Lucía que vai intentar ese arrastre e tocou Coni Urbina co patín e desviou esa boa ocasión, desbaratou esa boa ocasión do Raxoi. Ahora vais en velocidade F para Alba para F, moi boa xogada, ahora boa conexión de pases do Marineda e volve agora a un ritmo tolo o partido de idas e voltas. Lucía para Morena para Mili, fondo de pista para Lucía. Morena intenta progresar, vai colar ao pase, área, ese pase da morte para Lara que non pudo conectar con claridade, pero moi boa ocasión agora do Raxoi que dá a réplica e intenta ahora, sí, subiu o stick peligrosamente Lucía e pide tempo morto. Penso que Luís para axustar algunha cousa que non lle está gustando, porque sí que é verdade que o Marineda saliu moito máis intenso. No, unhas ocasións moi boas, podían ter metido gol, e o Pau esa xogada individual pois podía ter entrado perfectamente, que esa reviravolta, algo ten que facer. Algo ten que facer porque ahora mismo se escaparía o partido, penso, en cualquier momento. Sí, está rondando o gol do Marineda. Ahora está moito máis cerca o gol do Marineda que a réplica do Raxoi. Seguramente ahora Luís está axustando, pero bueno, tamén coa calidade que ten Alba Garrote é moi difícil axustar, porque en calquer momento se fai un traxe. Todas detrás dela. A verdad que é con diferencia a mellor xogadora da Liga. Sí, penso que sí. A ver, hai moi boas xogadoras en moitos equipos, mesmo ahora mesmo na pista temos xogadoras, pero a diferencia de calidade é abismal, o sea, de entre ela e o resto, se ve na tabla de goleadoras. Claro. Por eso mismo ten moito máis mérito que está facendo o Raxoi, que está plantando cara a este Marineda con todas as da lei. Para entrar en bonus de faltas, o Marineda está con 6 faltas e o Raxoi só leva 2 pitadas. Sí. A ver, queda moito tempo, pois se sigue a dinámica da primeira parte, evidentemente penso que ahora o árbitro baixou un poquinho o listón xa dos contactos, pode chegar a 10ª. Saca o Marineda F para Coni diante de Morena, desfaixe dela, boa parada ahora de Noa Cotelo coa luva dereita. F Muñoz continúa este ataque ao Marineda, que esta segunda parte parece un ataque constante. Ale Martín ahora intenta cargar ese disparo que se vai alto, pitar a altura Diego Garrido. Está, parece que presionando alto ahora o Marineda, non quere deixar xogar o salir avanzar con claridade o Raxoi. Está sobre todo encima de Mili Carrera. Lara para Morena na mitad da pista para Lucía Velo, que entrou agora entrou Lucía Velo por Lucía Yáñez. Sí. Morena deixa a bola para Lara, está aí acosando Alba, Lucía Velo, Mili, Lucía, Lara, tenta xogada individual que non consigue diante de Alba Garrote irse, moita calidad tamén defensiva, xogadora asturiana. E agora intentaba ese pailán, Raxoi. ¡Uy! ¡Qué boa oportunidade de Morena, que se vai desviada por moi pouquiño! E aí ya estuvo piques de poñerse por diante no marcador o Raxoi. E agora Alba Garrote tira moi duro tamén un pouquiño desviado. E está o partido precioso con alternativas por os dous lados. Sí. Cambio no Marineda, entra Mar Franci, que recibe a bola agora mesmo. Pois a ver a xogadora
Marfranci que retrasa para Alba. Alba outra vez sempre ten a portería a punto de mira, como miraba a portería antes de tirar, sabía perfectamente onde estaba a bola. Quería levar ao fondo das mallas a Mili Carrera, intenta xogada individual. Que boa xogada individual de Mili Carrera, que non consigue parece que se fixo daño, atención que se fixo daño na cara Ale Martín. Fixose dano, botase a man o rostro Ale Martín, non sei se foi unha bola ou un esticazo. Solto, pode ser. Non sei, a bola saltou. Pode ser que saltar a cara. Sí. Vai a retirar. Entra Celia. Está falando tamén Luis con o árbitro. O público aplaude deportivamente. Diego dice que ele é o que pita. A posesión será para Marineda. Con a bola en xogo Alba. Levanta a bola, levanta a cara. Sempre vai con a cara alta, mirando sempre a portería. Ese disparo duro de novo, boa intervención de Noa Cotelo. E ahora Morena busca a Lucía Velo, bo reverso. Facerse coa bola, ese bo control para Mili Carrera, que vai tirar outra vez. Está marcando que pensei que estaba marcando de novo ese disparo. E entra Cami Venegas. E falta en ataque do Raxoi de Morena, que está agarrando a Marfranci. Parece que, non sei, busca unha xolleira aí de Cami que parece que se lle caeu, vai a recuperar. Estaba ya agochada. Xoga a bola o Marineda por mediante Coni. Coni busca filtrar un pase a área, non encontra o oco necesario. Alba Garrote que é a primeira imprecisión que lle vexo esta xogadora no pase. De novo falta en ataque do Raxoi, que xa se pon en 4 faltas. De distancia a Franci para Alba Garrote. De novo mira aí a portería de disparo durísimo e desviado. Recupera Cami Venegas, que entra no partido. E esta xogadora que ten moi boa penetración a portería. ¡Que bo! Queda a bola debaixo da portería. Pita Diego Garrido Bullying. Moi boa ocasión do dueto argentino Cami e Morena. Ese pase de Cami que por moi pouquiño mencía que fixo unha labor aí maravillosa para que non entrara a bola dentro da portería. Coni intenta irse en velocidade, con moi boa corte aí de Morena, que non lle deixa progresar. Intenta forzar ese pase para que entregara en malas condicións. Ora Coni de novo, Coni fai xogar a Celia. Celia, bo corte ora de Cami, que non se anda con chiquitas, Non. Ahora mesmo con este marcador tampouco ahora mesmo podes andar facendo florituras. Bola para o Raxoi. Mili. Que pasou? Lle deu doble saque, creo. Lle deu 2 veces a bola e foi un error de saque. Recupera a bola Marfranci. Alba Garrote detrás de portería. Aí esa bola de Marfranci para Alba, que seguro que ensayaron moitísimas veces porque son compañeros de fai moito tempo. Coni coa bola diante de Morena, que se desfai. Intenta irse. Aí ese acoso de Marfranci. ¡Ey! Ese empuxón que lle mete. E ahora ¡gol! ¡Gol! ¡Gol, gol, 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 gol! Lucía Velo para Cami Venegas, que cola o fondo da pista. Golazo do Raxoi, que se pon por diante no marcador. 2-1. ¡Viva Argentina!
A conexión de San Juan, aí vemos a repetición da xogada. Esa bola para Lucía Velo que contemporiza e pasa perfecto para Cami Venegas que acola pola parte dereita de Mencía Mosquera. Ponse por diante o Raxoi. Golazo. E o liderato está en xogo, está máis quente que nunca. Moi ben esta xogada. Dende a fondo da pista, de sol a sol. Golazo. Subidón. Ahora supongo que tempo morto de Nelson De para pois que sí, porque terán Claro. con un gol máis o Raxoi líder. que cambia, o sea, cambiou moito o guión porque estaban dominando un mazazo tremendo porque a dinámica era para que trase o gol de Marineda, a verdade. Entón ahora ten que, bueno, Ten que remar contra corrente. Ahora o Marineda. O Vite, a caldeira de Vite vense abaixo. O público animando. Todo que dá. Sacará de medio campo o Marineda. E é un momento donde se miden as xogadoras, donde se miden as a ver, queda xogadoras. moitísimo tempo realmente, pasaron 10 minutos, ainda nin 10 E aí vai Alba Garrote que esta non se achica. Intenta irse xogada individual, colar a por alto. Moi ben, pero ahora Lucía Yáñez e Lucía Velo, as dúas Lucías intentarán progresar. Unha xogada que intenta colar esa bola e non pudo conectar con Lucía Velo. O partido está ahora de arriba para baixo. Mar Franci intenta, busca xogada, retrasa para Ale Martín arrastra para a bola Lucía Velo. Ahora, Mar Franci de novo, vaise moi ben de Lucía Velo, aguanta a presión aí Mili Carrera, recupera a bola Raxoi, Lucía Yáñez, que lle marcaba aí un pase, un desmarque a Lucía Velo, sigue coa bola, ahora fondo de pista para Lucía Velo, retrasa para Mili Carrera, Mili para Cami Venegas. Cami busca pase, atendió a Mil. ¡Gol! ¡Gol! Cami para Mili, el remata a fondo da rede, vense abaixo Vite, ponse por diante o Raxoi, que ahora mesmo é líder virtual da Hockey Liga Plata, Nacho. moi boas xogadas ahora mesmo Raxoi, están atopando socos, están chegando as bolas. Esta xa non é a primeira que chega aí ata casi a área pequena. Bueno, pois un remate espectacular por debaixo da porteira, por debaixo das pernas. Moi bo gol. Cuidado que lle sigo tendo moito medo Alba Garrote que tira desviado, vaya trallazo que tira desviado. Bota lume esa bola. Sí. No, Alba Garrote en cada momento a corta distancias, sin lugar a dudas, ten que estar con moito cuidado Raxoi. Esta xogadora, bueno, con todas, pero bueno, Alba Garrote que é un halcón peregrino. Momento de xogar con cabeza, momento de deixar o corazón un pouquiño, baixar as pulsacións. Debe contemporizar o Raxoi, pero sigue arriba, sigue ahora Lucía Velo. Intenta ver esa xogada individual, refaixe, recupera a bola ahora con Mili para Lucía para Mili de novo. Ante a presión de Alba Garrote. Xogadora internacional con España, o Raxoi, as nosas rapazas do Raxoi están dando a cara. Lucía vaise a bola, un mal control e posesión, e ahora será tempo, penso que tempo morto, solicitado polo adestrador Nelson Ovelleiro. Como está o partido, Se ahora mesmo vamos a mirar a clasificación outra vez. Empatarían a puntos por golaveraxe, porque alá en Coruña o Raxoi solo perdeu un gol, por golaveraxe particular ponse por encima o Raxoi. Sí, empatarían a 50 puntos.
efectivamente, bueno, elas, claro, No, pero mira se pau volar primeiro se mira particular entre elas. entre elas, vale, Porque pois, no, pero efectivamente, o colaboraxe total o Marineda está a anos Claro. luz de calquer equipo. Claro, nos sacan moitísimo, nos sacan Sí, sí, sí. 41, bueno, ahora mesmo non, habría que facer as contas, 40 goles. No, no, imposible. O sea, Por aí non va a por aí ser. non vale. Eso creo que sería en caso de un triple empate. Claro. Pois cuidado que pode perder hoxe momentaneamente. Bueno, a ver, ainda falta moito partido, é momento de xogar con moita cabeza. Moita cabeza, 13 minutos, que é moita moitísimo. cabeza. Pode pasar de todo, sobre todo en un deporte como este en que un minuto é un mundo. Efe Muñoz dispara, rechaza Noa Cotelo e o Diego Garrido pita bullying. Recupera a bola Lucía Yáñez, intenta loitar con Marc Franci, ahora Cami Venegas. Alba Garrote busca a compañeira, boa parada de Noa Cotelo, que hoxe está inconmensurable. Cami intentaba para o xogo, perde esa bola, ahora Alba Garrote vai xoga contra o deseo. ¡Opa! ¡Qué golazo, colega! Golazo de Alba Garrote. Xa estábamos dicindo que esta xogadora é de outro planeta. Vaya golazo que acaba de meter a xogadora asturiana, Nacho. Meteuse aí por unha malla, por unha rede de xogadoras, botando a bola para dentro. Colouse espectacular. polo medio e medio da defensa do Raxoi, a verdad que está increíble. Increíble. Golazo. E xa está a bola aquí, xa non deu tempo nin a festexar moito, xa está a bola outra vez aí. Ahora cada bola realmente é como a última, ahora mesmo se ve como todas as bolas moi loitadas, non deixa dar a volta. Penso que vai ser así ata o final do partido, 12 minutos e medio. Promete moita emoción este partido. De novo outra vez a Killer. Alba Garrote intenta xogar individual. Outra vez estrellase contra Noa Cotelo, que para co stick. Efe Muñoz volve a cargar. Ahora creo que hai indicacións de Ovelleiro de cargar outra vez a área. Xerar moitas ocasións para polo Marineda. Lucía, fondo de pista para Lucía Velo. Mili intenta progresar ahora pola banda. Non pita nada Diego Garrido, bo corte de Coni Urbina, que sale como unha flecha para a portería contraria. Intercepta coas pernas Cami, recupera Mili, que contemporiza entre presión de dúas. Agora perdeu a bola aí Mili, pero boa recuperación de Lucía nesa posición. ¡Oh! Vaya gol, colega. ¡Gol! Gol de Efe Muñoz. Moi boa xogada por detrás da portería, que se cola entre o poste e a parte posterior do corpo de Noa Cotelo. Moi bo gol. Emoción ata o final neste partido. Fai o cambio ahora Aceituno, saca a Cami por Lara Yáñez. O Raxoi apoyado polo seu público. Mili que sacaba hacia diante para apoyarse con Lucía Yáñez. Está empuxando aí as dúas xogadoras. Saca Marineda, sí. Recupera Marineda a bola. Estaba percutindo, madre mía. Coni busca F para sigue coa bola, pasará por detrás da portería. Ahora que sola é moi boa intervención ahora de Noa Cotelo, bola na área do Raxoi, pero poden recuperar e salir ahora con claridade. Lara con velocidade retrasa para su irmán Lucía para Mili. Retrasa de novo para Lucía Yáñez, a capitana do Raxoi, que busca xogar con esa bola para a súa irmán Lara, que non puido por moi pouquiño rematar a portería. Desfaise, saca esa bola de encima Coni, recupera o Raxoi, que ten a presión encima de F.
Ora botan a bola como que se non a quixeran esas posesións, tanto un equipo como outro, e Alba que intenta progresar. Ui, boa parada de Noa antes ese disparo de Efe Muñoz, que estaba aí xa coa caña preparada. Alba Garrote. Fondo de pista para Lucía, que está aí metendo o corpo Ale Martín, pero pode con moita forza Lucía salir desa situación. Lara para Lucía, retrasa para Mili. Lucía busca filtrar un pase, non encontra o Oco. Lucía Velo ahora para Lucía Yáñez, intenta progresar pola banda, vai intentar, está buscando a posesión, ahora recupera o Marineda, levanta a cabeza F para Connie Urbina. Bo pase que Ali Martín, ahora que boa ocasión, bola desviada de Connie, aí estuvo o cuarto do Marineda, Perdón, Marineda. Sí. E tempo morto, supoño que era solicitado por Aceituno. Sí. E entra Nayara Bamonde, sale Lucía Yáñez. Como está partido, mamma mía. Sí, estos dous goles. Parecía que a cousa xa estaba un pouco tal, pero falta moito tempo. Falta, está moi dicindo que faltaba moito partido. Vaya golazo que se calcou Alba Garrote. Sí. Nai miña, nai ciña. Bueno, pois prometíamos emoción e aquí a teñen, Sí, o partido dende logo non está defraudando. Un partido de hockey de máximo nivel. É super emocionante. Pon xogo a bola o Raxoi mediante Mili, carrera Mili para Lara. Lara para Mili, intenta cruzar a pista. Vai ter que volver a retrasar para Lara. Lara levanta a cabeza, fondo de pista para Nai. Nayara mantén a boa posesión da bola, busca unha compañera na que apoyarse, atopa en Lucía, ahora ocasión para Mili. ¡Gol! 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 ¡Mili Carrera! ¡Qué gran pase! Creo que de Nayara, que deixa sola diante da porteira a Mili Carrera. Aí temos a repetición, pasa de Nayara en sola contra a porteira. Mili Carrera, como define a xogadora argentina. E o Raxoi que se pon de novo por diante no marcador, Nacho. Increíble. Sigue o espectáculo aquí en Santiago. Trallazo de Alba Garrote que sale desviado. Pitou a altura Diego Garrido. E o Raxoi ahora non bueno, ponse por diante no marcador. De novo empate a puntos, pero golaveraxe a favor do Marineda. Faría falta un gol máis do Raxoi para poñerse por diante na clasificación. Nayara fondo de pista, vai a corpear, perde a pista diante de F. Vaise con velocidade hacia el Garrote. Coidado porque ten moi boa definición. Desvía aí Noa Cotelo, boa parada. Nacho, como sufrimos cada vez que colla a bola Alba Garrote. É que é increíble, se acabou ese tiro, non sei como, cando xa estaba pasando por detrás da portería, pero iba para dentro. O sea, unha velocidade, saca o stick. Ahora pode seguir un contra un, Alba contra Lara.
levanta a bola Lara e o árbitro decide non pitar nada. Fixose, atención, porque se fixo dano Alba Garrote. Ai, ai, ai. Fíxose dano Ostras. moito dano Alba Garrote, está caeu na área. Ostras. Un choque fortuito, penso que o árbitro decidiu non pitar nada. Non sei se poderemos ver esa repetición, Este que está pero queixando. ahora penso que está moi doída ahora do nocello, non? Non, xusto como xeonllo. debaixo do xeonllo. Bueno, Pero debaixo. O sea, non sei, estaría a canilleira realmente. pero esta penso que de ferro, penso que vai a continuar. Sí. É a alma do seu equipo, é a capitana, e penso que vai seguir atacando por tierra, mar e aire. Bola para o Marineda. Ui, colgaba esa bola aí na área, non pudo rematar Mar Franci. Ahora bola para Alba Garrote de novo, que cada vez que acolle a bola encolle o corazón. Cada vez que colle Alba Garrote a bola encolle o corazón de Vite, de todos os aficionados. Madre mía, que peligro ten esta xogadora. Bola para o Raxoi, saca Lara para Mili para Nayara perde a bola entre as pernas e pita falta a favor do Raxoi. Sí. Non sei, fixo un xesto, non Fixo un xesto, entendi. non entendi moi ben. Mili diante, pasa para Lara, punto de pista para Lucía, Red que intentará pasar para Nayara retrasa para Mili para Lara intenta progresar, pero tenga diante al Garrote, muy difícil progresar diante dela. Barullase aí Lucía, perde a bola diante de Mar Franci para F e moi mal disparo aí, moi mala definición intenta aí Mar Franci tirar de todas as maneiras posibles, non conseguiu enganchar esa bola, pero por moi pouquiño. Ora Lucía para Nayara perde a bola diante de Ale Martín. Ora Lucía, Lara Yáñez, atrás para Mili, pasa no medio campo. Lucía Velo, de nuevo atrás para Mili para Lara ten diante Ale Martín, intentará buscar unha compañeira, centrar un pase, non consigue. Ahora está máis cerca da portería, está empuxando aí a Ale Martín. Dispara desde San Juan, Mili Carrera, que peligro ten tamén esos tiros longos de Mili Carrera. Sí, aparte estaba Nayara que... Intentar outra vez, Mili. ¡Guau! Un pouquiño desviado, pero como sonou esa bola na gometra acrilato da valla de Vite. Está cerquiña ahora o gol, está cheirando o gol o Raxoi, está cheira pólvora aquí en Vite, Nacho. Sí. A ver que pasa, vamos a chegar aos 5 minutos para que remate o partido, moi aberto todavía. Jugada individual de Muñoz, ahora Ale Martín. Ahora non está no terreno de xogo. Non está Alba Garrote. Non está porque me parece que está reservando para os dous últimos minutos. Sí, para que salga a tope. Porque non creo que se fixera moito dano. Non é mal quinteto que ten agora tampouco, No, que o ano pasado estes xogadores estaban en Liga, creo que estaban as 4 en Liga del Rol, Sí, Nacho. Sí. Non sei con Urbina, non sei que estaba ano pasado, pero que un nivelazo esa rapaza tamén, Sí, está sostendo moi ben tamén con Marineda, con Urbina, De feito, saleu moi pouquiño con Urbina. Debe ser despois de Alba Garrote que máis minutos. Tanto boa parada ahora de no Cotelo, ese arrastre de Mar Franci. E ahora cruza a pista, vai intentar cruzar a pista Mili Carrera con potencia. Frénase, busca unha compañeira na que apoiarse, atopa Nayara
non quere arriscar ningún pase, ora o Raxoi non pode perder a bola. Bo pase filtrado de Mili, ui, que pouquinho lle faltou ese control a Lara para acadar esa bola e conectar coa portería. Lucía Belláñez. Lucía Velo. Moi boa esa presión. Era Falta moi de boa Lucía presión. Velo, saca rápido Marineda mediante a Francia, intenta ese arrastre. Fernanda Muñoz cae detrás da portería e ahora pode subir ahora Lara, retrasa para Mili, tenga detrás a... Esa falta clarísima que manda continuar o xogo, o partido perdeu. Parece que se fixo dano. Ou algo da... Es que... o patín. A verdade que eso foi unha falta un pouco fea, Sí. Es que parece que a sensación que a consigna non deixar xogar a Mili e están acribillando a faltas. Aí vemos a repetición. E a levou por diante. É que non foi unha falta, non foi unha falta normal, E esta xogadora xa tuvo esta xogadora xa no partido de ida tuvo unha expulsión por un acto moi feo que levou co stick a unha xogadora do Raxoi xa Bueno, eu penso que foi a xogada esta detrás da portería que realmente non sei se foi falta ou non. Debo quedar aí un pouco, bueno, chegou dende aí. Entrou Cami para impoñer ese físico no partido. Para a bola aí Lucía Velo co corpo. Ahora Ale Martín amaga. Párase. Filtra esa bola a altura de Ale Martín. Bola para o Raxoi. 8 faltas do Marineda. 3-18 para o final. O Marineda que vai polo partido claramente, vai tocar sufrir o Raxoi. Bueno, a eso viñemos, Nacho, a eso viñemos. A sufrir. Lara diante de... Perde a bola diante de F. Muñoz Lara, peligrosa, tira. ¡Qué buena intervención de Noa Cotelo! Ahora para a bola Lucía Yáñez, que topa con claridad a Lucía Velo, que se controla. Oh, qué buena intervención ahora de Ale Martín defensiva. F. Muñoz sale rápido para Ale Martín, diante de Noa Cotelo. Y ahí está a bola aí, que non sabemos todavía de quen é. Recupera F. Muñoz, que se refai. Falta de Cami. Cami Venegas. Sexta do Raxoi. 2:40 para o final. Xa está Alba Garrote en pista. Boa parada ahora de novo de Noa Cotelo. E ahora falta da xogadora do Marineda, Fernanda Muñoz. E 9 faltas para o Marineda. E como haya a décima faltando un minuto, a mí dame un infarto, vas a narrar ti, Nacho. Vas a acabar de narrar ti o partido. Entre eso que estou quedando sin voz. Vas ben. Cani para Lucía. Lucía intenta irse, pero aí de Fernanda Muñoz difícil. Alba Garrote, cuidado, falta do Raxoi. Tamén che digo que esa falta estuvo ben feita, porque e que ahora non a pode deixar, solo ten 7 faltas o Raxoi, faltan 2 minutos, non creo que chequen a bonus. Quería se quedar moi mala cousa. Sacará a Marineda, están aí Ale Martín, Fernanda Muñoz e Alba Garrote. Vaya trío de xogadoras, como unha copa dun pino amago, disparo Alba, parece Muñoz, intercepta aí Lara, moi ben esa acción defensiva. Ten que estar moi atento a Raxoi, hai moito movimento ahora no ataque, abren o campo moi ben as xogadoras do Marineda. Van a buscar... Están presionando alto, está presionando ahora 40 o Marineda, que non quere deixar sacar salir adiante.
Pita a posesión, aí non pode salir o Raxoi con esa presión tan alta do Marineda. Non encontrou aí un oco claro de pase Lara Yáñez. Ale Martín para Coni para Alba Garrote, cuidado con Alba Garrote, dispara de cuchara durísimo, parada demencial de Noa Cotelo. Un 34 para o final. Cae aí a xogadora do Marineda que se fai dano tamén. ¡Hostia! Vaya golazo, gol! Gol de Ale, que non parou o xogo, o árbitro por estar no xogo, a súa compañeira. E gol do Marineda, 4-4. Pois xarro de agua fría para o Raxoi. Penso que estaba mirando con un ollo na xogada que estaba caída. Se paraban a xogada e vese que non. Saca o Raxoi de medio campo, Lara. Para Coni. Bueno, beneficiado deste resultado de Alcalá, que recorta 2 puntos o primeiro e segundo clasificado. 1 minuto 5 segundos para o final do encontro. Retrasa a bola Fer Ece Muñoz para Alba Garrote, que ten pólvora nese stick. Ece, Coni, posesión longa do Marineda. Ece, amago disparo, 45 segundos. Coni, Alba, vai pitar posesión Garrido. 35 segundos para a última oportunidade. Luis dice que se quere que se acabe o partido. Sí, que se acabe. Non é un mal resultado para buscar o ascenso, sí. Nacho. No, ahora mesmo o interesante sería guardar este resultado como sexa, intentar xogar fora da portería do Raxoi o máis lonxe posible. E se acaban nos últimos segundos buscar o tiro final, pero sen opcións. Ou forzar unha falta. Ou forzar unha falta, esa tamén é unha boa cousa. Forzar unha falta. Intentar facer un desmarques perigosos. 30 segundos. La Lucía, mitad de pista. Mili, Lucía. Creo que a intención vai ser buscar un último disparo de Mili, Sí, non perder aí no medio do campo, eso tamén é importante. Lucía, 7. 4 segundos, vai intentar colar esa bola aí. Mili, final. Perfecto. Do partidazo. Hoxe envite. Raxoi 4, Marineda 4, empate xusto. Sí, moi ben. E partidazo no pabellón municipal de Vite esta noite. E reafirma o liderato o Marineda, pero que se ande con ollo porque sabe que ten aí o Raxoi detrás das orellas. Penso que lle sabe a victoria tamén a Marineda, porque este gol nos últimos momentos penso que sorprendeu a todos. Con unha xogadora ademais que non estaba participando na xogada, estaba na caída. Penso que é un resultado moi xusto, que ao Raxoi lle senta moi ben tamén. Penso que estivo moi preto de ter levado o derbi a casa. Sí, chegou a ter esa diferencia de 2 goles e ao final, bueno, pois o Marineda ten esa calidade individual e sobre todo ten unha xogadora que é totalmente diferencial, Nacho. Sí, totalmente diferencial. E nada, pois hasta aquí chegamos hoxe, Nacho. Sí. Que espero un que placer ver estes partidos, a verdade, a ver se ve o ano que ven este mesmo derbi, pero en Ouro. En Ouro, de verdad. O Raxoi que vai a felicitar tamén ao Marineda, a ver con respeto ese saúdo, ese grito de guerra desas loitadoras. Porque a verdad que hoxe sudaron o resultado, Sí. Os dous equipos, pero bueno, o Marineda sí que estuvo a remolque no marcador, excepto o primeiro gol. E aí ven o Raxoi, que chama a base como é habitual. Veñen todas as nenas e todos os nenos a participar
coas súas referentes. Isto é o importante do deporte. Estas mulleres son referentes das nosas nenas e dos nosos nenos. Sí. E isto é deporte. Isto é deporte con mayúsculas. Pois hasta aquí chegamos, despedímonos, Nacho, Un saúdo para todos. Un saúdo especial aos nosos seguidores argentinos, Sí. porque hoxe a verdad que tuveron un papel moi importante. Hasta a próxima, Nacho. Un saudiño, hasta logo.